tal, Anxo? Moi boas noites. Boa noite. Veña, vamos alá coas primeiras preguntas. Mira que alumnado temos hoxe. De luxo. A ver, Xosé Manuel Piñeiro, boas noites. Que tal? Laura Ñón, boas noites. Boas noites. Antonio Barros, boa noite. Moi boa noite. Oiga, non se perdan a actuación de Antonio Barros hoxe no Entre Recantos. Entre Recantos estaremos. Xa que estamos no Venres Santos, pedímoslle por que non nos cantas Oye Semaní. Eso é espectacular, a canción é unha preciosidade. Pero claro, non todo o mundo pode cantar. Como Non todo o Antonio. mundo pode cantar. Espectacular, que dixeche? Espectacular. Desexando escoitar. Espectacular. Bueno, Anxo, que xa comemos moito tempo, porque claro, vi unha estrela hoxe por aquí e con menos tempo, Guillermo. A clase de hoxe xa está dada, xa deu o señor Guillermo. Fantástica con Guillermo. A ver, a primeira pregunta, profe, vamos Pois a hoxe, como é día 7 Sí. de abril, Venres Santo, é o Día Mundial da Saúde. Correcto. Por iso, as palabras de hoxe van estar relacionadas ca saúde. E ainda que é día festivo, as doenzas non descansan, ben o sabe o señor Lizardo e o doutor Belleno. Así que vamos cas primeira palabra, que pode ser, como sempre, para Laura, a miña excelente alumna. Que palabra nos van poñer aí relacionada ca saúde? Mais ben van ser dúas. A ver. se Eu acertas, Laura. penso que sí. Vamos xogar todos aquí. Mire, hai unhas dúas que son correctas en galego e dúas que non. Poden ser xarampón e xarampelo, que é o mesmo, ou as correctas serán tos e esbirros. Tos esbirro, diría eu. As correctas. Non, Tiña trampa. engañeime. Tiña trampa. Sí, era xarampón e xarampelo. Pero non Claro, esbirro. porque Esbirro, mire, explícolle. A ver. Tos en galego é tose. E Vaya por esbirrar é con B. Esbirrar Foi ou... por ti, pero foi por ti. Claro, estaba a pillar, esta estaba a pillar. Eso foi a pillar. Esbirrar, espirrar, como decimos en trasar, ou esbechar, como decía o señor Pedro. E acórdame unha cousa do señor Pedro que me acordou agora ao escoitar o señor Guillermo, pola cuestión do oído. O señor Pedro contou unha muller que andaba mal do fígado e foise mirar a un médico a Ourense. Cando chegaron, falaron e dixolle o médico así a muller nunha parte así en voz baixa: me parece a min que o seu marido bebe moito viño ás comidas. E dixo: non, pode falar alto, que o meu Pedro case non lle oe nada, pode falar alto. Bueno, pois mire, señora, ten que mirar de lle botar mitade a auga no vaso de viño ou temos home para pouco. E escoitouse ao señor Pedro: ai, jefe, non fai falta que lle bote auga, que nós compramos o viño na taberna e xa lle botan eles abondo. Ai, o Guillermo. Claro, dicía, tamén lle escoitei unha vez que unha xordeira ben administrada é un capital, porque cando algo non chista, fais un xordo. Tal cual o dixo. Verdad, señor Guillermo? Tal cual o dixo, Guillermo, sí, señor. Sí, señor, Claro tal que sí. cual, moi ben. Ben, pois vayamos Veña, con outro alumno próxima máis, pregunta. que pode ser agora este gran cantante que temos hoxe, que fixe un oquiño nas súas actuacións Sí, señor. para vir a nosa clase, que yo agradecemos moito. Salá, Héctor. Veña, Pois a ver se lle sai unha palabra que non tiña tanta trampa como a da Laura. A ver que nos poñen aí, tamén relacionada coa saúde. Unha vinchoca pode ser o que en moitos sitios se di unha bocha, é dicir, cando facemos moita nos sai así un líquido na pel, líquido, sí. ou máis ben é unha roncha, unha aldroga que sai así tamén na pel. Vostede que cal cree que é? A que ten líquido ou non? Se che digo a verdade, non teño nin idea. Ninguna A verdade é que non teño isto, se Pois tiro logo o pito. apallado, no, si no. Se non, eu tiraría pola roncha. Non sei se estou no certo ou non. Ai, que mala sorte. Non estou. Mira, A o bocha. comodín do público. O público sabe que é a bocha, verdad? Fino, Vamos pola bocha. Sí, sí. Claro que sí, de feito, hoxe, Venres Santo, seguro que hai xente que se fai bochas levando as andas, aí as andas no ombreiro. Por eso hai que ser previsor, na cuestión da saúde, por exemplo, velarse moito polas comidas. Mire, a señora Servanda, cando había un parto na familia ou na veciñanza, alá ia ela coa súa cesta, o kit das paridas. Que levaba? Pois levaba unha galiña con moita enxulla para os caldos, levaba unha libra de chocolate chaparro, levaba unha dúcia de ovos, unha pela de manteiga e unha botella de viño Samson. Cando naceu o noso Paulo, a Vitoria recibiu a cesta. Menos mal que da galiña, viva, por suposto, se fixo cargo miña nai. E da botella de viño Sansón fixenme cargo eu por aquelo de xudar.
Ben. Cousas de antes, ben. E agora temos a terceira das palabras. Sempre é unha honra recibir a un ilustre de Allariz, o señor Piñeiro. O ilustre xa lle dixo a Galloso: un e non máis Santo Tomás, non me teñas feito toda a noite. Vai un favor. Bueno, é un placer, profesor. A ver, o ilustre de Pois a Allariz, ver a logo que palabriña nos toca, se cadra dice ou non se di por ali, por Allariz. Mire, un tirizó, Na que hai miña sitios que vida din, escoitei. Non que sei hai se sitios se que di din ou non. trisó Na ou miña trisol, vida. que é o mesmo. Pois un tirizó pode ser o que en Tresar chamamos toromelo, que é isto que sae aquí na pálpebra, un furuncho, ou pode ser unha cámbara, un dolor muscular. Tirizó, toromelo. Eu sei non porque Iso- padecín, porque o padecín, un ou outro, pero claro, padecín. por o que acaba de facer o profesor e por a palabra pálpebra, vou miro primeiro, pero non porque o escoitase nunca na miña vida. É como din logo ali, Eu creo que se utiliza o termo castelán de orzuelo. orzuelo, Sí, claro. máis, sí. Orzuelo, castelán, Saímos- galego, saímos temos estas, orzuelo. e algunhas palabras máis. Sí. De tirizó. Sí. Decía a señora Filomena curaba Tirizó, os, sí, señor, toromelo. curaba os tirizos Sí, toromelo acertou o Piñeiro, acertou, Toma aí. poñendo fomentos de follas de sabugueiro, que din que é moi bon, ou allos. A señora Filomena tiña unha cantina e mentras despachaba, pois dicía as menciñas e os remedios, a xente todo gratis. E cando vía que había bastante xente, aproveitaba para ler a libreta das débedas. Acórdame unha vez que miraba así e decía: Gosé mata moscas 20. Que non quería dicir que matara 20 moscas, senón que debía 20 pesetas porque comprara matamoscas. Manuel Jarrafón vino 60. Oi. Era moi malo de cobrar. E logo, Don Pepito el señorito 300 bebida. Oi, seguro. Porque a final de mes sempre viña o administrador da Casa Grande pagar as débedas do Don Pepito, que non pagaba. Para eso cobrabas. Justamente. Eu non sei, vostedes son todos máis novos que a min, pero igual o... Igual o señor Galloso ou tal vez o señor Piñeiro lembran o que era a bula da carne. Hombre, Bueno, a ver, acordámonos. Un día como hoxe. Eu nunca vi unha nas miñas mans. Na miña casa había unha que poñía unha peseta. Anda. E sabe realmente para que era a bula? Para que exactamente, explicamos. Pois vamos a ver, é que antigamente non se podía comer carne en toda a Coresma. En moitos países non comían carne en toda a 40 días, os 40 días. Pero os españoles que viña alá dos tempos das bulas, das cruzadas, pagando unha bula á igrexa, podíamos comer carne. Cada pagar toda a Coresma, excepto os venres. Sí. Os venres Eso de Coresma, mantíñese. ese mantense. Ese era o Non se podía día del llanto e crujir de dientes, porque na Exactamente. maioría das casas puñan bacalao, e eu odio o bacalao. Correcto. As lágrimas chegaban ao Era o que chao. dicía antes, o Era un horror. potaxe de bacallau. Garbanzos. Mira, Odio o bacalao es unha bula. eso. Es unha, mira, Aí temos unha bula. Que nunca vira ninguna, Mira, eu pagaba a bula... Eso documento. Vamos, con bo Indulto gusto, apostólico. para non comer bacalao. Vale eu el uso de carne. Pensaba que podíamos ir comer todos ou acabar un bacallau á brasa na do Por burrito mí, de Merche. sí, na parrillada Paraguai. Na creo que parrillada Hai Paraguai. variedade de outras Pero cousas. como non, porque xa vexo que a vostede non lle gusta, podíamos rematar, señor director, se lle parece. Sí. Como é Venres Santo, non se pode comer carne botándolle unha de peixe, unha Sí. repichauca de peixe. Márcame Aquela de unha, márcame polo unha. mar xa baixo vai unha sartén. Polo mar abaixo vai unha sartén, vai fritindo peixes a saber ben, han de saber ben, polo río abaixo vai unha sartén. Xa que Venres Santo, pois non lle botamos ninguna así a... Bueno, querido Anxo, un placer, como sempre. Só un último consello, Dígamo. porque pasado Sempre mañá é o día de Pascua. Día de Pascua, sí. E xa sabe, Trixa, que polo entroido, coas túas mulleres, pola Pascua, onde quixeres. Ai, que bueno. Que quedou. Moitas Bueno, vamos a gracias, poñer como sempre. música